Saudos, que tal como están o PSOE, igual que o fixera o BNG, vende unirse ás reivindicacións da plataforma de afectados polo vertedoiro de Miramontes na Grixoa. Volveron a insistir na necesidade de facer inspeccións e se hai incumprimentos se sanciona a empresa que xestiona as instalacións. O PSOE levará de novo ao Parlamento Galego e mesmo ao Senado a situación do vertedoiro de Miramontes. Os socialistas fan súas as reivindicacións da plataforma de afectados, un grupo de veciños da Grixoa que están preocupados polos constantes incumprimentos da empresa que xestiona as instalacións. Dende a entidade denuncian primeiro a mala ubicación do vertedoiro. A nefasta ubicación do complexo medioambiental. Primeiramente, porque se atopa na cima dunha ladeira, no punto máis elevado da zona. Por lo tanto, e como todos, e ata que se demostre o contrario, estamos suxeitos ás leis da gravidade, todo tende a caer. Augas de choiva, elixiviados, escorrentía, posibles filtracións de calquera cousa, todo descende. Por lo tanto, como mínimo, unha localización desaconsellable. Mais, entre outras cousas tamén, porque se atopan cauces directos afluentes do río Tambre. O voceiro socialista advirte que os problemas medioambientais que provoque o vertedoiro non afectan só os veciños da zona, senón a todo o municipio. Pode ser que algúns deses residuos podan filtrarse cara a augas subterráneas, se que estas existen, e que, polo tanto, se poda verter eses residuos ao río Sarco. Ese é un dos problemas. E, polo tanto, iso xa nos afecta a todos e a todas. E nos pode afectar a curto prazo, nos pode afectar dentro de 15 ou de 20 anos, se que as cosas non se fixeron como se teñen que facer, e, polo tanto, poderíamos estar falando de posibles enfermedades hepáticas, enfermedades do ril, ou mesmo poderíamos estar falando de cancros. Porque cando un fala dun vertedoiro para tratamento de residuos perigosos, do que estamos a falar é de metales pesados. Lembra Paco Reyes que o Concello tamén ten competencias no cumprimento da lei neste vertedoiro. Neste sentido, o voceiro socialista pide ao Goberno que revise a carga dos vehículos que achegan lixo ao lugar e que sexa riguroso á hora de dar os permisos para a ampliación das instalacións. Este 20 de novembro conmemorase o Día Mundial da Infancia. Por iso, os máis pequenos foron os protagonistas dun pleno infantil no que 25 rapaces lembraron os dereitos dos nenos recoñecidos pola ONU. 24 rapaces de sexto de primaria dos colexios de Fontiñas e Pío XII participaron esta mañá nun pleno co que se quixo conmemorar o Día Mundial da Infancia e que hai 28 anos que se asinou na ONU a Convención dos Dereitos do Neno. Os rapaces leron eses dereitos e lembraron a importancia da educación no seu desenvolvemento. Tamén fixeron fincapé na necesidade de coidar o medio ambiente para o seu futuro. Os adultos danos exemplo de educación coas súas palabras, pero sobre todo cos seus actos día a día. Como consecuencia, necesitamos a súa implicación para poder aprender deles e é preciso que tomen conciencia e poñan medidas para mellorar o medio ambiente e o seu coidado co fin de frear ou deter o cambio climático na medida das nosas posibilidades. Nos podemos contribuir con estes compromisos. Primeiro, seguir a regla das 3 R's. Reducir a cantidade de lixo que xeramos, consumindo o imprescindible. O gasto de auga nas nosas casas e na escola, comprobando os produtos con pouco envase. Reutilizar os plásticos e papéis que usamos, reciclar a roupa que non usamos e as libretas dun curso para outro. Reciclar a basura que xeramos no contenedor adecuado, na casa ou no colexio. Segundo, plantar árbores cos adultos, o Día da Árbore. Terceiro, coidar e respetar a natureza e, por último, non abrir as ventás coa calefacción encendida. Tamén fixeron propostas ao Concello para aforrar enerxía nos seus centros de ensino. Os alumnos e alumnas de sexto tivemos algunhas ideas para facer do noso colexo un lugar máis coidadoso co medio ambiente, pero necesitamos a axuda do Concello para poñelas en práctica. Instalar termostatos para poder graduar a calefacción segundo as necesidades de cada andar ou aula. No noso edificio hai unha diferenza grande de temperatura entre os distintos andares. Por exemplo, nós estamos no segundo e pasamos moitísima calor, mentres que na planta baixa pasan frío. Este pleno foi o acto central dunha conmemoración que inclúe outras actividades como charlas de sensibilización sobre dereitos da infancia impartida por Cruz Vermella ou un obradoiro de reciclaxe ca Tropa Verde. Imos agora ata o reitorado que hoxe acolleu a sinatura entre a Universidade e a Fundación Gradiant para o desenvolvemento de proxectos de investigación no eido das TICs.
Gradiant é unha fundación privada sen ánimo de lucro que ten como obxectivo mellorar a competitividade das empresas nos ámbitos da conectividade e das tecnoloxías da información. A entidade asinou hoxe un acordo marco de colaboración coa nosa universidade co obxectivo de promocionar e difundir os traballos de investigación que se realizaron na USC, concretamente no CITIUS, o Centro Singular de Investigación en Tecnoloxías da Información. Como un centro de investigación galego que está moi apegado ao que é Galicia, nos o que queremos é contar en todo momento co talento galego, co mellor talento galego e facilitar que ese talento se acabe materializando en tecnoloxías tangibles que cheguen ao mercado, demanda as empresas galegas e xeneren riqueza para todos. Vale, ese é o primeiro dos motivos polo que estamos aquí. O CITIUS é un centro punteiro, como avalan os seus resultados científicos, desde logo o mellor socio creemos co que podemos contar para levar a cabo esta misión. Gradiant leva case 250 proxectos nos seus 9 anos de vida. A súa facturación en 2016 alcanzou os 4,4 millóns de euros e prevé superar os 5,3 millóns este ano. De volta ao Concello, contámoslles que do 24 ao 26 de novembro a Cidade da Cultura acollerá o evento Maker Faire Galicia. Trátase da maior feira de inventores do mundo que xa chega a súa terceira edición. Robótica, cultura urbana, ciencia e electrónica teñen cabida no Maker Faire Galicia, unha feira de inventores que dá un salto cualitativo nesta terceira edición, celebrándose na Cidade da Cultura. Nesta ocasión, ademais, unha xornada da feira estará centrada nas empresas. E que, vendo as edicións anteriores, víamos que os makers, no evento xeral, tiñan un pouco de dificultade a veces de presentar os proxectos en relación ao público que se acercaba. Entonces decidimos crear un día específico para eso, para xa invitar as empresas, que eles poideran presentar os seus proxectos, prototipos, e a ver se así consiguen un pouco máis de colaboración, incluso de partners, non? Ese día estará focalizado, estará estruturado en mesas de debate, tamén charlas, que se falará sobre a innovación, a tecnoloxía, a produtividade intelixente, por exemplo, ou o movimento maker, non? Que é o xeito principal. Ao longo do encontro, que terá lugar do 24 ao 26 deste mes, haberá tamén un concurso cos mellores inventos, no que foron seleccionados 15 proxectos. Na edición anterior do Maker Faire participaron 24.000 persoas, sendo a feira de inventores con máis visitantes de España e unha das 5 máis concorridas de Europa. O cantante vigués Iván Ferreiro pasou pola cidade para presentar o libro 30 canciones para el tiempo y la distancia. Trátase dunha biografía do que fora vocalista de Los Piratas, asinada por Arantxa Moreno. Coñecer máis polo miúdo o porqué das cancións de Iván Ferreiro, cancións moitas delas convertidas en himnos de varias xeracións, como Promesas que no valen nada, Años 80 ou El equilibrio es imposible, adquiren agora unha nova dimensión grazas ao libro 30 canciones para el tiempo y la distancia. A obra escrita por Arantxa Moreno saiu a venda en maio e o venres presentouse na libraría Cronopios ca presenza do cantante vigués. Trátase dunha biografía diferente configurada precisamente a partir de 30 das cancións máis famosas do exvocalista de Los Piratas. Na obra participan ademais outros músicos do panorama nacional como Enrique Bumburi, Dani Martín, Leiva, Xoel López ou Coque Malla, que axudan a reconstruir a historia musical e vital de Ferreiro. Saibamos de seguido se por fin vai chover en Santiago. A información completa grazas a Meteo Galicia. O martes en Galicia teremos un día de ceos pouco anubrados ou despexados con aumento das nubes no oeste da Coruña e no litoral norte de Pontevedra. Os ventos soprarán de compoñente sur frouxos durante as primeiras horas, aumentando progresivamente a súa intensidade. No mércores os ceos alternarán nubes e claros cun aumento da nebulosidade e precipitacións que comezarán polo litoral. As temperaturas mínimas serán máis suaves que nos días anteriores, pero as máximas descenderán, polo que a oscilación térmica será escasa. Os ventos soprarán fortes de compoñente sur. O xoves teremos unha xornada de ceos anubrados con precipitacións na franxa atlántica. As temperaturas mínimas experimentarán un moderado ascenso e as máximas estarán en lixeiro descenso. O vento soprará forte de compoñente sur.
O martes en Santiago teremos ceos despexados durante toda a xornada. As temperaturas irán dos 5 aos 18 graus e os ventos soprarán do sur febles. No mércores agárdase unha xornada de nubes e claros con chuvias débiles pola tarde. As temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán do sur moderados. Para o xoves teremos chuvias débiles pola mañá e ceos anubrados pola tarde. As temperaturas máximas irán en descenso e os ventos soprarán do sur moderados. Antes de marchar, miramos a nosa axenda cultural na que lles achegamos algunhas actividades do seu interese. Temos outras propostas que achegarlles na nosa axenda de lecer. Ata aquí as noticias do luns en Santiago. Agora chega o tempo para a información deportiva co Punta e Tacón e Silvia Castiñeiras. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.